Bueno, pois como era o aparello do cerco, non? O aparello do cerco prácticamente é fácil de entender. O sea, é un aparello rectangular que nunha zona leva uns panos que son moito máis gordos, máis resistentes, que chamamos a enxagua, donde finalmente se recolle o peixe, donde dai xa ven para bordo, non? Cando está prácticamente abarbetado todo o aparello. O resto é un aparello rectangular, cuns calóns que logo en cada esquina leva unha rede onde vai recollendo como se fora unha hamaca, non? É igual que fora unha hamaca en grande, os extremos de cada hamaca chamámoslle calóns. No noso porto, non sei nosotros como lle chamamos os claros ou os calóns. Ben, pois iso logo transformase nunha bolsa. E como lle podemos transformar? Depois de largalo en redondo, no cerco, que xa ten a palabra cerco, se larga, antiguamente, ahora botase un balón, antiguamente se botaba, era chalana, había que levar a chalana, levaba un extremo, o barco largaba esa hamaca toda larga, daba voltos, alargaba a rede, e collía outra vez ao auxiliar. O auxiliar tiraballe o extremo e o barco quedabase con outro. Entonces iba metendo polos dous, non? E ao mesmo tempo a xareta, que é o que dicimos, o sea, un ángulo reto, unha cousa rectangular, logo hai que transformala nunha bolsa. Como a podemos transformar? A través dunha xareta. A través dunha xareta. Bueno, pois esa xareta pasas a maquinilla e vaise virando. Vai virando, por o medio dunhas argolas que van amarradas no chumbo do aparello. Teñen, non sei, 1 metro a mellor de largo, e no extremo levan as argolas. Por aí, por medio desas anillas, pasa a xareta, iso vai virando, hasta que chegan arriba. Ao chegar arriba se meten todas nun ferro, se colgan, entón a partir de que chegan as anillas arriba, xa temos o bolso feito. Bueno, e agora como temos que facer? Pois collemos un extremo dese rectángulo e poñemos o chumbo a proa e o corcho a popa. Normalmente quedaba a altura do puente do barco e o chumbo quedaba, e o corcho quedaba a popa de todo. Entonces íbamos metendo polos paños, 8 ou 10 homes según a tripulación que tuvera antiguamente. Hoxe virallos un alador hidráulico, pero estamos falando de como era antiguamente, non? E aquelo pois podía levar incluso hasta 1 hora meter a bordo, e necesitaba xente de moita forza, porque a mellor había problemas de corriente, o barco iba arriba, e o patrón, tirar máis fuerte, o tal, e veña, tire, ou sabía moito peixe, o peixe co peso, o peixe sempre tira para baixo, non ven para arriba. Entonces, veña con paños, veña paños, entón, conforme iban salindo, hasta que chegabas ao outro extremo, non? Que xa non quedaban máis anillas. A última anilla ali barbetaba a enxagua, chamamos enxagua, onde quedaba todo o peixe. Se viña peixe, pois apretabas, hasta que quedaba a chalana, o auxiliar, collía o corcho, faía firme na borda do auxiliar, e dis do barco, cuns alabardos, o sea, que eran unhas anillas grandes de 1,5 metros de diámetro, con unha bolsa de rede, eso se metían, e a través do puntal do barco, que o barco tiña un puntal ou 2 a popa, normalmente 2 puntales a popa, e unha proa, ou 2 a proa tamén, e a través por unhas pastecas, se pasaba a maquinilla, e vibrábase cada salabardo deses, e íbanse metendo en queixonadas. Que tiña o barco xa tiña unha serie de queixonadas, ou se viña moito peixe xa había que botalos nas, donde chamamos as neveras do barco, o que é o barco en sí, o sea, nas caixas, chamamos o compartimento, a caixa de popa ou a caixa de proa, o sea, que onde hai 8 ou 10 metros cúbicos xa de capacidade, non? Dispois de encher o barco. Había moito peixe, primeiro metíanse o que dentro do barco, e logo iba en cubierta, sobre cubierta, enchíase o resto das queixonadas, cando había moito. Cando había pouco, primeiramente fallase en versa, enchíase as queixonadas do barco, a parte toda de riba, da estrutura, da cubierta, enchíase todo eso. E se logo viña máis, entonces se emitía abaixo, por o centro de gravedade, porque senón o barco se tirábase moito. E que se facía? No noso pueblo tiñamos que ir vender o peixe a Vigo todo, porque non tiñamos medios, tiñamos salazóns aquí, pero esas salazóns prácticamente eran cubertas por a sardiña do xeito, normalmente. E incluso algunhas veces traía uns barcos pouca cantidad e non era rentable ir a Vigo.
porque os barcos naquel entón tiñan máquinas moi pequenas, motores pequenos, tardaba moito ir e vir, o sea, era bastante... Entón, todo o que se collera menos de cestas, ou 12 cestas, porque unha cesta chamanse a 2 queixóns, que eran de 45 kilos. Canto temos 12 cestas, bueno, pois vamos a Vigo. Entón ibas a Vigo, pero se collías 4 ou 5 cestas, entón viñas pa Porto, e vendíanse aquí as mulleres pas casas, po consumo do pueblo, ou tamén por as aldeas, e algunhas veces lle interesaba a salazón, según o peixe que fora, que podía ser xurelo, porque estaba a falar do ardor, estaba falando eu basándome na sardiña solo, pero non é solo sardiña, sino que pescábamos no ardor, pois pescábase sardiña, xurelo, alcrique, que ven sendo agullas, xouba, chincho, en fin, collanse 4 ou 5 especies, non?, de peixe. Entonces, por exemplo, se quería sardiña, salazón ou xouba, para facer arenque, que era o que había naquele entonces, pois a mellor, miraba que había 3 ou 4 barcos, pois compraba unha pouca e levaba a salazón. E senón, pois repartíanse por o pueblo, señoras que collían as peixeiras, como hai en todos os puertos de mar. Collía un queixón, 40 kilos, 50 kilos, ou 2, o que fora, e na cabeza o cesto, e por as parroquias, por as aldeas, a vender. Era a maneira de ganarse o pan, que era o que tiña o pueblo. Algúnas señoras desas, a maioría, vendía o peixe, traía o diñeiro para pagarlle ao patrón que lle vendeu o peixe, e o resto xa traía en trucado, con patatas, millo, freixóns, fariña. Eu acordo miña nai que cartos non traía ningún, o que traía xa para comer, un anaco de touciño, patacas, unha cunca de millo, o que fora, ou fariña, ou cousas así. Traía o diñeiriño que lle costara o xurelo ou a sardiña que levaba, para pagar o armador, claro, tiña que pagar, e outro día o vello iba a levar a casa, ou outro día pola mañá en Siviña xa lle pagaba o patrón ali na beira mismo da playa, porque vendíase na propia ribeira o peixe. Os iba a lonxa, e a lonxa naquele entonces aquí nestes pueblos non había. Logo fixos a lonxa, pero xa moi tarde, non? Pero antes era na beira, todo na beira do mar, se vendía ali. E en Vigo, cando se iba a vender, collías 20, 30 cestas, 40, según a capacidade que tuvera o barco, cando pescabas ben. Entonces se levaba unha muestra a lonja en Vigo, e levou, por exemplo, Masó. Bueno, pois tiñamos que atravesar a ría de Vigo, ir a Cangas, no muelle de Masó, na punta do muelle, veña a Cimbalé. Cimbalé era un pau que te daban, que xa tiñan eles, moitos, un pau e uns queixóns, que se vendían por unidades, xa non era, ese peixe non iba a peso, era por queixóns. Eles xa sabían o peso que tiña cada queixón daqueles cheos, había un representante ali a mirar, e un mariñeiro por un extremo e outro por outro. Despois de traballar toda a noite, ainda tiñas que, por exemplo, no Masó non daba moito traballo, porque era un muelle firme, todo de pedra, pero algún sitio, como na Fonte dos Demos, onde hoxe está o Museo Marítimo de Vigo, ali, cunha maré dobalada, estaba a maré chea, ainda menos mal, pero estaba a maré dobalada polo fango, que se nos clavaban as botas hasta as rodillas, tiñamos que andar 100 metros, logo subir unha rambla, o sea, tiñamos que andar 200 metros cargados co peixe e poñerlo dentro da propia fábrica. Normalmente sempre era así, a non ser se descargabas en Vigo, entonces non, había representantes de ciertas empresas, de ciertas fábricas, traía unha camioneta, naquele entón cargábase pa camioneta, aquel era un alivio moi grande, xa iba en patelas, a camioneta xa tiña caixas ou caixóns ou o que fora, ou se botaba panecho, non? Según como quixera o representante, ia botar libremente, entón xa bocábamos ali, ese non, tiñan uns caixóns ou unhas caixas, e en patelas, pasábase de man a man en fila india, e ibase enchendo todo. Cando tiña unha camioneta cargada, marchaba e viña outra, e así.